e tanto os que ian diante como os de detrás exclamaban: Xesús colleu pan, deu grazas, partiuno e deullelo. Amen, ich sage euch, und ihr Fruchten bis zu dem Tag. E avanzando un pouco caeu no chan. Alles ist dir möglich. Chegou, acercouse e díxolle: Mestre, e deulle un bico. Pilato respondeu: E que fago eu con eso que lle chamade reis dos xudeus? A xente volveu berrar: Crucifícao! E a Xesús, despois de o mandar azoutar, entregouno para que o crucificase mazo do gobernador, e dicir do pretorio, e chamaron a toda a compañía. Pasaba por ali cargar coa cruz. Ahora a escuridade cubriu toda a terra. Ata a 9ª hora, el, mercando unha saba, baixouno, envolveuno nela e acomodouno nun sepulcro escavado na rocha.